Moi boas. Comentaba un colega que a flauta rectificada que usamos normalmente para tocar visitación de gaita é unha flauta en dó. Iso non é certo. Non é unha flauta en dó. Coño, se uso que é unha flauta en dó porque eu a comprei como unha flauta en dó. Certo. Esta é unha flauta de pico ou flauta doce en dó. Pero esta, que é a mesma flauta, pero rectificada, non está en do, está en re. E esta, inda que está en do, ten matices e hai que explicarlo. Esta flauta está en do sin rectificar. Esta flauta é tal cual como a compramos. Si pechamos todo. Esta flauta ten que dar do. Miradeo, vou a chegar ao afinador para que o vexades ben. Ai. Iso dá do. Vamos a poñer aquí un poquinho máis arriba. Pero, se damos a postura donde na gaita damos do, dá re. Por lo tanto, non está en do. É unha flauta dulce en do, pero no momento que a rectificamos, é dicir, que lle agrandamos o buraco e lle facemos outro buraquiño atrás, esta flauta válenos para tocar a visitación galega, vale, pero está en re, vale, igual que un pito galego en re. É dicir, con este pito tocando igual non podemos acompañar unha gaita, é imposible. Esta está en re, esta está en re e a gaita está en do, a gaita de do, claro. Bueno, cal foi a miña idea? Pois a miña idea era intentar ver si podíamos no mismo pito de re, este un pito de queima guapísimo, pero está en re, é dicir, non podo máis. Bueno, pois a miña idea era ver se cambiando o tubo podíamos cambiar a tonalidade do pito. Tiña dúdas de se o pito me iba a deixar. Entón, respetei esta flauta, por suposto, isto é unha solla que teño aquí, e o que collín foi un pito de outra flauta, vale? A flauta de re, é dicir, este pito viña así, que ven sendo, pois, o mismo que este. É o mismo pito. Vale? Está en re tamén. Vale? E que fixen? Pois, quito o tubo, fixen un tubo, por suposto, tuve que facer I máis D máis I. Isto non é char e espetar. Meter un pau nunha escoba xa funciona. Hubo que traballalo e fixemos este pito. Fixadevos. Que preciosidade. Bueno, en que está este? En do. Do. E podemos cambialo e meter, por exemplo, do sostenido. Do sostenido.
co mismo pito, pois teño as tonalidades que preciso. Que aparte de para tocar acompañando a outras gaitas, pois vale para tocar solo. É dicir, levo un tempiño investigando con isto e a verdade, pois, fun quen de facer estas cousas bonitas. Pito galego en do, pito galego en do sostido e pito galego en re. Diferencia? Pois no alto dos tubos e, bueno, na sección tamén. Se vos fixades, pois hai unha diferencia interesante. Re, do sostido e do. Non terquear, esta flauta rectificada está en re, vale? Sin máis. Hasta aquí. Veña.